Por cuarta vez na súa viaxe por América, Forrest Gump, o xardineiro de Greenbow, Alabama, vai a cruzar de novo o río Mississippi. Ceo santo, Oia, por que Forrest. corre? Por que corre? O está facendo pola paz mundial? Pola xente sen fogar, Faino polos dereitos da muller? polo medio ambiente, Polos animais. polas armas Non podían nucleares. creer que alguén correra tanto sen ningún motivo Por especial. que o está facendo? Tiña ganas de correr. Tiña ganas de correr. É vostede. Non podo creer que sexa vostede. Bo, pero para a xente, por algún motivo, tiña sentido. Escoitei unha voz na miña cabeza. Vostede ten que saber o que é a vida, o que é a resposta. Seguirei no adonde sexa, señor Gump. Así que tiven compañía. E despois tiven máis compañía. E despois seguiume moita xente. A xente dicía que o que eu facía dáballe esperanzas. Non, eu non sei nada diso, pero a xente pedíame axuda. Escoita, mira, eu fago pegatinas, eslogans para coches. Como ti eres unha inspiración para esta xente, sei que podes darme unha frase. Tío, pisache merda de can. Ás veces pasa, O que? A merda? ás veces. Anos despois souben que aquel tipo fixo unha pegatina e gañou moito diñeiro con ela. Outra vez un tipo que perdera moitos cartos no negocio das camisetas quería a miña cara estampada, pero non tiña lápiz, nin tiña cámara de foto. Toma esta, da igual, a ninguén lle gusta esta cor. Sorría, por favor. Anos despois entereime de que ese home tivo unha idea para a camiseta e gañou moitos cartos con iso. En fin, como lle dicía, tiña moita compañía. Mamá sempre dicía que hai que deixar atrás o pasado para continuar adiante. Por iso corrín tanto. Corrín 3 anos, 2 meses, 14 días e 16 horas. Silencio, silencio, vai a dicir algo. Estou moi canso. Creo que volto a casa. E agora que vai a ser de nós? E así, sen máis, os meus días de correr remataron e retornei a Alabama.